na entrada. Nesta historia, María Victoria trata outro sentimento, o amor entre dúas persoas de estamentos diferentes, e narra ese sentimento entre un neno e unha nena, que non entenden de convencionalismos sociais, tan só de xestos cotidianos. Conta unha historia dun neno e unha nena que se fan moi amigos na escola, ata que forman un temporal, o neno desaparece no seu poboado. Esta perda lle afecta moito ao rapaz. Neste vídeo que vos poñemos agora está a nosa adaptación. Hai anos, nunha pequena cidade vivían Eva e Adonai. Os rapaces coñecéranse na escola había tempo. A Eva encantáballe escribir cartas ao seu mellor amigo Adonai. Un día, nos informativos, anuncian a chegada dun forte temporal. Cóntase que, ademais dos estragos materiais, perdéranse vidas humanas. A rapaza estaba enferma na casa. Preocupáballe o que lle puidera pasar aos seus amigos, os xitanos, xa que vivían nun poboado. Ten un mal presentimento, non deixa de pensar en Adonai. Adonai vivía nunha choupana con tellado de uralita. Era un bo rapaz e solidario. Cando fora maior quería ser médico. Dende que Eva e Adonai se coñeceran, chamábanlles pan con chocolate, porque sempre andaban xuntos, e un era branco e o outro moreno. A choupana de Adonai quedara indemne ao paso do temporal. Pasan os días, non atopan o rapaz. Eva dase conta que non volverá a velo nunca xamais.